Estamos aquí ao máis Lulú a limpar esta selva. Di que Non é sí. selva, que son cousas boas, cousas que fan falta, que lle deron moita xente. Pero mira, quero lle enseñar unha cousa, mira. Fijadevos, acabo de arrancar daqui unhas ervas e encontréme con isto. Hai un nidiño de... De De que? ovos de caracol. Vai botar as galiñas que... Home, ti sabes, escoita, ti sabías que isto que se come? Hai granxas que crían caracoles a adrede para que críen estes ovos, estes están a punto de eclosionar, que son así como máis opacos, cando están recién postos son como máis transparentiños, bueno, van cambiando como de color. O conto é que se comen. Ti queres, Lolo, que che faga unha tortilla de ovos de caracol? E ti de que vas, rapaz? Ovos de caracol, hey. Mamá, ti sabes canto pode valer o quilo desto? Ah, eu só sei, Digo eu, pero cantos pensas? Deixa de traballar, concho. Ar, carallo, pa a muller non será quieta. Sabes, picados. Escucha, canto pensas que vale un quilo desto? Eu teño un bocado máis, ves para enterrarlo. A ver, nós na terra non vamos a encontrar tantos, pero nas fábricas, o sea, nas granxas onde teñen caracoles a criar pa ovos, canto pensas que vale o quilo? Estamos a esperar, cando queiras. Ti, amiga, cando queiras. Podemos esperar todo o día. Sí, canto. Eu digo, rapaza, que eu non os quero. Pero dime quanto pensas que vale. Moi caro. Moi caro. Un ollo da cara. Mais caro. Mais que un ollo? Sí. Bueno, entón tiro con eles. Pode chegar a 300 euros o quilo, dixo bolo de corazón, podedelo ir a mirar. Pero vades saber que boa conta van a dar as galiñas delas. Home, cosa salud, Bepa, traevos unha cousa. Mira, xa vos vou botar aquí, en este chismiño de aquí. No. Está rico? As ovas de caracol cotíxanse moi altas, pero eu non as quero. Para que vexades que me sobra, bueno, carai. Podía comer hoxe unha tortilla de 300 euros, pero non me presta.